O cine é un medio que explora a realidade e o sono, que desafía os límites do tempo, que marca modas, ideoloxías, comportamentos, que é capaz de cambiar as persoas, como tamén nós. Esperamos que os anos que pasaron os compañeros de infantil nesta etapa cambiara de alguna maneira a súa vida. Isabel Villar, a súa titora, entregalles as obras dun pequeno agasallo e lles dirá unhas palabras. Sí, ponte ahí en ese lado. Bo día a todos, pais, nais, familiares e, sobre todo, os alumnos e alumnas. Estes alumnos e alumnas que hoxe rematan a súa primeira etapa. É-me moi difícil resumir toda unha vida dedicada ao ensino nunhas poucas palabras. Hoxe é para min un día moi especial. Teño sentimentos encontrados, recordos, vivencias, satisfaccións polo meu traballo feito con dedicación e cariño. Por outro, unha etapa nova vai aparecer e vai estar dedicada á familia e ao descanso. Agradezo a todos os que formamos esta comunidade educativa o seu apoio, aos pais que confiasteis neste colexio para traer aquí os vosos fillos e fillas, tendo a satisfacción de ser a primeira en acollelos e, como non, o que me enche máis de ledicia é a sorte de poder ter a estes nenos e a estas nenas maravillosos, os que sempre intentei inculcar valores de convivencia, cariño e respeto polos seus compañeros.